A por todas, cun equipo renovado, a Marea Cidada de Noia sairá a gañar o 28 de maio co obxectivo de iniciar un cambio de ciclo na política municipal. O Colisión Noela acolleu a presentación da lista que por terceira vez volve encabezar Manolo Seijas. É a terceira vez que vimos aquí ao Colisión Noela a presentar un proxecto de futuro para a vila de Noia. Pouco mudou dende o 2015 o noso proxecto, porque pouco se avanzou dende aquela cara vila que queremos e merecemos. Foron moitos anos perdidos, 8 anos cun goberno desorientado programáticamente, dun goberno pouco serio, pouco riguroso, que demostrou non ter a capacidade para a posta en funcionamento da maquinaria administrativa do Concello e que foi incapaz de resolver, por un lado, os problemas do día a día da veciñanza e, por outro lado, incapaz totalmente de diseñar un proxecto integral de vida. Xunto a Seijas integran os primeiros postos da candidatura Consuelo Martínez, Paula Enríquez, Jesús Manuel Romarís e Elena Beijón. Lola Caramés, ata agora concelleira na corporación, abandona os postos de saída e pecha a lista. O acto, que estivo presentado por Rogelio Santos, contou tamén coa asistencia do exalcalde de Santiago, Martiño Noriega.